Estamos agora, seguimos con Samuel Solleiro, temos aquí tamén connosco a Miguel Mosqueira, os dous integrantes de Ataques Campe, non? Un dos grupos pois que sae hoxe a tocar e que está en Discos da Máquina. Quizáis o que máis esperación está creando na data de hoxe, porque presenta o seu disco novo, non? De Noites de Agosto con Ataques Campe, que, pois nada, acabouse de gravar aí pouquiño. Hoxe creo que o primeiro día que se comeza a vender, non? Se non me equivoco. Bueno, pois, contanos ti, Miguel, que expectativas tedes co disco novo, non? Agora que o facedes, eu penso que a primeira vez que facedes un disco que non sae a descarga gratuita en internet, se non me equivoco, non? Todos estiveron a descarga, non sei ben como foi, contanos un pouco. Ben, este vai estar tamén a descarga, o que pasa que vai estar a partir do luns, ou seja, dous días despois de poderse comprar, neste caso aquí no concerto. E é un disco que de alguna maneira é de transición entre o último que fixemos, Violentos Anos 10, e o próximo que fagamos, que tamén será longo, e que reúne unha serie de cancións que tiñamos no brao pasado e que pensábamos que eran suficientemente, que lle podíamos dar certa coherencia para encadralas nun disco cun concepto común, que normalmente é o que facemos nós, facer discos sobre unha idea, unha temática, neste caso é sobre o Brán, un pouco a dificultade de disfrutar do Brán nos tempos que corren, que son moi duros e fríos. Para quen non coñeza Ataques Campe, é un grupo que fai pois rock de serie B, dixeron eles toda a vida que facían, creo que se están perdendo un pouco a etiqueta, non sei. Un pouco, bueno, rock con raíces, con arrecendo ao rock americano, con letras moi traballadas que forman unha parte sustancial, pero vamos, importantísima do disco, e que teñen como característica que un grupo que está formado por xente que nun comezo, agás un deles, non tiñan moita experiencia musical e comezaron a botarnos un pouco a piscina a tocar. Desto soubemos, por exemplo, cando fixeron os 10 anos e publicaron no seu blog aquelas historias truculentas que polas que pasaron. Entón, queremos que nos contase un poquinho ahora, Samuel, como foi avanzando, como foi todo ese proceso de comezar a montar un grupo e agora pois a levar pois este o quinto, non? Si non equivoco, o disco, cuarto, quinto. Pois, si que, claro, si contamos, claro. Pero moito traballo xa publicado, concertos dados, a cousa mellorou ou vai a peor? Como depende que cousa. A cousa, polo que a nos respecta, polo que ao noso traballo respecta, mellorou. Ata agora, creo que sempre foi costa arriba. O noso é un proxecto moi raro, na medida en que normalmente unha persoa, cando monta, cando ten un grupo, así que, bueno, que sona algo, que pode chegar a tocar en sitios como este, os seus integrantes xa tocaron antes en cada un, en 4 ou 5 grupos. Nos, pues, como tú dicías, é o primeiro grupo para a maior parte de nos, ou case. Entón, iso notouse, ao principio sacamos esta etiqueta de rock de serie B porque era unha cousa un pouco precaria, feita en unhas condicións nas que a vontade, o mellor, de querer facer algo pues, era superior á capacidade real que tiñamos de facer ese algo. E pouco a pouco, agora digamos que esa precariedade que había antes, que tiñamos antes nos, pues agora é algo que está un pouco xeralizado, non só a nivel instrumental, sino a nivel económico, digamos que agora todo é de serie B. Entón, pues, é verdade que nese sentido a etiqueta pues, perdeu un pouco da vixencia que podía ter, utilizámosla algo menos, e me gustaría pensar que tocamos mellor, pero veremoslo hoxe. Ben, pois como nos comentou Samuel, o grupo pois lógicamente evoluciona, ¿no? Ten agora pois de ser un grupo minimalista, a veces non son, agora pois vai chegando gañando en calidade e vai ampliando a abano de estilos que aparecen nos seus discos, ¿no? Entón, Miguel, contanos un pouquiño neste novo traballo, que paus tocades, ¿no? onde vai a música de Ataques Campe, ¿no? Neste traballo e no futuro que dis que tedes un traballo xa casi en mente, cara onde ides tirar? A nosa música depende moito das influencias que teñamos no momento no que a compoñemos. Entón, neste caso, pois escoitábamos xéneros que normalmente non tocábamos, como pode ser a cumbia, como pode ser o crowd rock incluso, como pode ser o bolero, que son xéneros que non teñen moito que ver entre sí, pero pensamos que se os tocamos as mesmas persoas co mesmo estilo, pois podemos facer unha chega de tocar un xénero coñecido por todos, pero dunha maneira un pouco persoal. Entón, eso é algo que sempre nos interesou en este disco, igual de maneira exagerada, pero o ser un EP pois permite un pouco arriscar, porque non
hai o risco de que se faga moi pesado porque son menos cancións. E si, sí, hai este disco moi variopinto, todo englobado coa temática das, das orquestas do verán e da, da contradición que hai entre o, entre o, a presunta alegría da canción do verán e a tristeza intrínseca que das persoas que habitamos, a maioría das persoas que habitamos o planeta. Antes, cando estábamos a falar con Dani e con Samuel, un pouco máis centrados en discos da máquina, pois Dani Salgado comentábanos pois que a falta dun paraugas institucional ou algún tipo que cubra, non, a música do país, pois fai que aprollen iniciativas como esta e fai que haxa grupos que xa vos chamen o momento, digamos, non, pois buscando pois un agocho onde meter o seu proxecto e onde sentirse pois non co resto de grupos. De todas maneiras, nos aquí sobre iso te metemos algunha dúbida ao respecto, non quero decir, non sei que opinades vos, pero que vos parece, non ten parte de positivo tamén o feito de que se peche ese paraguas con todo o negativo que é, que recoñecemos, non fai tamén que abrollen cousas máis auténticas ou máis de calidade, o sea, non que non haxa ninguén que o faga porque hai un paraguas, sino que todo o mundo que o fai, fai normalmente porque o quere facer, porque sabe que non vai haber ningún tipo de beneficio económico e entón fanse máis auténticas as cousas, non sei como mirades vos. Sí, é que nós cando falamos de paraugas non falamos de paraugas institucionais, non falamos de facer concertos subvencionados nin nada diso. Referíamonos a proxectos simplemente que pretendían colectivizar de alguna maneira os grupos do país. Esos son proxectos moi voluntarios, normalmente a xente non saca diñeiro. Estou pensando, por exemplo, na Regueifa Plataforma, que era un proxecto que funcionou moi ben durante uns anos, onde varios dos nosos grupos pues estábamos, pero bueno, por razóns persoais de xente que se ocupaba, pues desapareceu, é normal, é dicir, cando un non gaña nada, non, con algo, pues algo pode desaparecer pronto, como pode desaparecer algún día Discos da Máquina. En fin, a cuestión é que en cada momento pues esteamos, digamos, un pouco xuntos, non, para que faga un pouco menos de frío. Ahora también de organizarnos un poco, bueno, todo esto que decía antes Dani, ¿no? Thank you.
Camisas dos 70, duas sombras buscan chapas no lodo da tristeza. Meu técnico de som está a provar as vozes de ontem e de passado amanhã. Chocar as escopetas, sentes o playback da orquestra. Business é business na lei da feira. É carinho como o nosso castigo que se leva na alma. Destino. Eu sei uma noite haverá com o seu bolero sincero que queima como alcool ou a voz de Nat King Cole. Achilles, oh, you spare this traidores, se te cortem na mão traverás estrelas de um sonho de verão. Sexo breve e os anos passam. Com seu bolero sincero que queima com alcohol ou a voz de Nat King Cole. Achilles, oh, you spare this traidores, eu te acorde na mão pra verás estrelas num sol. Meu técnico de som está a enroscar os cabos todos na ressaca de manhã.